Estamos chegando ao final do noso espectáculo. Para rematar, todos os nenos e nenas de infantil cantarán a Panxoliña Cando é Nadar. Non os quero facer spoiler, pero a canción é moi bonita e trata de cando é nadar. E al final marcaronse un reggaetoncito.
nosa festa. Que vos pareceu? Pois, entón, esperamos vos o vindeiro ano. Tamén, antes de nada, temos que dar as gracias a Ander, o bajo, a Gabriel, a batería, e ao profe Nacho, que acompañaron a estos nenos de infantil na súa paxoriña. Un aplauso forte para eles. Gracias por ir